Os maiores da Pobra teñen unha cita o día 30 de novembro no xa tradicional xantar de confraternidade que organiza o Concello. Creemos que é unha actividade que se ten que manter no tempo, sabemos que moitas veces hai certa polémica destas comidas, pero creo que igual que se fan actividades para xente xoven, pois creemos que isto que é unha actividade pois moi demandada pola veciñanza, pois creemos que é de recibo que podan ter tamén esta xuntanza para xuntarse os amigos, compañeiros, xente que ao mellor non ven tan a menudo. Como en anos anteriores, celebrarase no Pabillón de Venecia e contará cun menú servido polo restaurante Chicolino, así como animación musical e outras sorpresas. A parte da comida, imos ter tamén unha actuación musical, como todos os anos, ainda non está de todo confirmada, pero sabemos que vai haber unha actuación e tamén é previsible que haxa un sorteo. O prezo do prato é de 15 euros. A achega do Concello das empresas patrocinadoras fai posible ofertar a prezos populares un menú composto de 2 mariscos, peixe, carne e postre. E, por suposto, a todas as empresas colaboradoras que siguen sendo pois importantes e fai que podamos manter o precio de 15 euros cando realmente o prato é bastante máis caro, non? Realmente, o financiamento se produce un tercio prácticamente entre as empresas, as persoas comensais e o Concello. E cada ano avanzamos un pouco na transparencia e na xestión deste evento. Este ano é a primeira vez que se vai a pagar exactamente por comensal. O ano pasado foi unha licitación polo conxunto da comida. Os interesados en adquirir a súa entrada tan só teñen que pasar pola Casa do Concello e presentar o DNI.